Sí, vale. Hola. Ben, gracias. Nada, xa non me acordo o que estaba dicindo, pero bueno, espírito de emoción está ben, pero eso que o BNG, pois, o que pretende dotar de servizos públicos, sí, solamente eu diría que desde a perspectiva de goberno vexo de outro xeito os servizos públicos, entendo os servizos públicos nun área metropolitana como a de Ourense, pois centralizados. Non digo en Ourense, digo comarcalizados, pode ser en Ourense, en Toén, en Barbadás, en San Cibrao. É dicir, non ten que haber un centro de día en cada concello, non ten que haber un xeriátrico en cada concello, e isto desde a perspectiva de goberno, porque cando estuve como candidato, pois evidentemente xa o decía de outra maneira, pero bueno, nada, que de acordo. Estamos nunha moción do Bloque Nacionalista, polo tanto, corresponde unha intervención ao Partido Popular. Bueno, el Partido Popular trajo una moción que entregué, perdón, una enmienda a la moción del BNG que entregué al principio del Pleno sobre el punto 1. Hombre, lógicamente el punto 2 habría que cambiarlo en cuanto piden el financiamiento para el centro de día. La enmienda del punto 1 la voy a leer. El Partido Popular propone la construcción de una escuela de música y un auditorio. Esta enmienda se inclina más hacia el desarrollo cultural y educativo de la localidad. Una escuela de música promueve la formación artística y un auditorio que puede convertirse en un centro de eventos culturales, conciertos y representaciones, enriqueciendo la oferta de ocio y la vida cultural de Barbadás. Primero tengo que pedir disculpas que está en castellano, no me dio tiempo de pasarla a gallego, la traigo así, hoy es día de trabajo y hice una enmienda, pero en castellano, pido disculpas. Vale. A ver, en cuanto a la moción del bloque, nosotros ahí lo dice claramente. Ustedes, bueno, hay una creación de una segunda escuela infantil que sepamos ahora mismo, llevamos pues 2 años, creo, si no me equivoco, que me corrija dona Marga, que ya no queda ningún niño fuera de la escuela. Vale, entonces, pues realmente otra segunda escuela infantil, entiendo que de momento, ojalá se hiciera falta porque quiere decir que volvemos con otro boom infantil, pero realmente ahora mismo no queda ninguno. En cuanto ahí dicen claramente a la construcción de un nuevo auditorio, dado que el actual de la Casa de Cultura resulta insuficiente. Por eso nosotros nos desviamos a que ese edificio realmente pues fuera un auditorio y una escuela de música que realmente donde está en este momento con los 200 niños, pues no es la adecuada. Todos lo sabemos. A ver, sabemos que Barbadás es cuna de músicos, todos lo decimos siempre. Hoy hay cantidad de diversas asociaciones culturales de música que realmente pues podían beneficiarse de ese auditorio y de la escuela de música para que puedan ensayar pues las diversas agrupaciones que hay en todos los pueblos de Barbadás, Sobrado, todos lo sabemos, ¿no? Incluso ahora pues lo hemos visto en la foliada que se ha creado una asociación nueva y que realmente pues es creada por juventud y niños que pertenecen a esa escuela. Pues hay otra nueva más. Entonces, yo creo que es más adecuado ese edificio en el momento que realmente, a ver, ese edificio lógicamente el concello pues no tendrá los recursos suficientes para hacerlo, entonces habrá que pedirlo a las administraciones, ¿vale? Para que realmente pues se pueda desarrollar esa actividad. Lo que ustedes piden en el primer punto, que sea para un local social para nuestros mayores y que lleve incluido el centro de día público, realmente yo creo que viendo, o sea, lo que hoy tienen los mayores, ¿vale? Que es bueno, en la asociación Fombal. Ten que rematar, doña Chelo, leva 3 minutos 11 segundos. Nada, continúo en la segunda, señor alcalde. Gracias. Agradezo. Ten a palabra dona Elizabeth González.
Vale. Don Serafín, danos o turno de palabra. Bueno, continúo. Falaba do tema da Llariz, entón, bueno, aquí as comparacións, xa digo, son odiosas, neste caso, nós o que temos son todo embaixo de edificios, a diferencia cando se traballa, como di a moción, pensando no benestar social, como nese concello en Allariz, ou aquí, onde se traballou para o negocio e para o rendemento inmobiliario, como fixo aquí o Partido Popular toda a vida, así temos o que temos. Bueno, non traigo cifras aquí ao respecto da poboación, como trouxe no seu día cando foi o tema do instituto, pero nin que dicir ten que discutir que a necesidade desta infraestructura dun centro de día de xestión pública e discutir esa necesidade é absurdo. Concellos con menos poboación teñen este servizo. Infraestructura que, como vendía a concelleira delegada de área, debe contar con ese personal preciso, con monitores, con fisioterapeutas, con todo ese personal técnico que realmente fagan dese centro de día un servicio efectivo para a nosa xente maior, promovendo o seu benestar, autonomía e integración na vida comunitaria. A moción fala destas infraestructuras, pero tamén poderá entrar cabida algunha como a que presenta o Partido Popular, que desde logo non ímos aceptar, non por nada, non porque non estemos de acordo nas propostas da Escola de Música e do Auditorio, que de feito están reguladas na moción, pero o que está claro é que nós, se defendemos unha cousa, non tería sentido aceptarlle a emenda cando a nosa proposta vai noutro sentido. Vostedes traigan esa moción no próximo pleno e o Bloque vai a aprobar unha moción para a construcción dunha infraestructura nese sentido, vale? Dunha segunda escola de música ou do que propoñen vostedes, perdón, desa escola de música ou dese auditorio. Nese sentido, decir que a segunda escola infantil, prometo que se diga aquí, de que ahora que non hai demanda. Sigue habendo demanda, neste concello siguen nacendo arriba de 60, 70 rapaces, concédense, se non teño mala memoria, 14 plazas de 0 a 1 ano, por lo tanto, queda moito meniño ou meniña fora. Que non pidan a praza aquí e se vayan a outro concello, evidentemente, pero que hai demanda é real. Se o queren ver ou non, é certo. O novo auditorio da Casa de Cultura, bueno, pois efectivamente é algo cativo o que hai na actualidade para, en moitas ocasións, por tanto, sería necesario tamén pensar nesa infraestructura. Unha nova escola de música, pois efectivamente que non teña cartor de ovos, como a que está no baixo do Filomena Dato, que levamos con algo aí que é unha cousa ridícula para unha poboación de 12 ou de 14.000 habitantes reais. É dicir, hai que pensar que temos que ter infraestructuras precisas para a poboación actual, con aulas dignas, onde teñan un baño onde os meniños podan acceder e non teñan que salir fora a perder unha chave ou mollarse no inverno. Se falo da vivenda pública, pasaría o mesmo, é dicir, nós pudéramos cambiar este acordo e propor que eses metros cuadrados se dedicaran aquí á construcción de vivenda pública. E nesto sí que quero facer unha reflexión ao que pasou, e remato, no pleno extraordinario de marzo, donde o señor alcalde, moi ben, trae aquí unha técnico da casa a facer unha reflexión de tipo técnico para apoiar as valoracións políticas. Pero o que sí que non pode... Non, prosiga, que estou reflexionando en voz alta, eu. Vale, sí, a técnico, a aparelladora municipal, donde despois, no remate final do pleno, permítese intervir cuestionando, facendo unha intervención de tipo político, cuestionando o que diste portavoz. E entón eu que aconsello é que, efectivamente, se temos moito interese, hai funcionarios que teñen moito interese en participar na vida pública, como o señor Dani Rey, pois que pedan unha excedencia e que se vayan, que se presenten tal, pero non, en todo caso, que non interveñan no sentido de cuestionar ou rebatir intervencións de tipo político que fai este portavoz. Ten que rematar, que leva 3 minutos 42 segundos. Vale, remato, queda un minuto para a última intervención, gracias. Así a vostede. Don Ramón. Bueno, aquí vamos ao concreto. O concreto é que vostedes presentan unha moción onde hai unhos terreos que son que pertenecen ao Concello e que poden ser para unha actividade pública. Neste caso, os edificios construídos a Xunta ou o Goberno Central. Nós non podemos construir este tipo de infraestructuras, tanto para a Escola de Música, como para o auditorio ou un centro de día. Ese terreo non é acaído para un centro de día, porque non é o lugar adecuado para eso. E aquí, de momento, os únicos que queren construir algo ali é a Garda Civil. Entón, pois, se o queren construir ali e traen os cuartos e o construen, pois é un servizo máis para o noso Concello. A mellor, dentro de uns anos, se cambian as cousas na Xunta de Galicia e temos unha policía ao xeito do País Vasco ou Cataluña, pois a mellor esa infraestructura pasa a depender da Xunta de Galicia. Entonces, as cousas funcionan así. Como xa non lle aproban a emenda do PP,
Porque xa lle iba a dicir que vamos, mire, doña Chelo, a Garda Civil ven aquí e di que vai construir o edificio. A Xunta non ven aquí a dicirnos que nos construe a escola infantil, nin o auditorio, nin a escola de música. Podían traballar nese sentido. Puderonse adiantar a Garda Civil e meter mao ali na Xunta, que son onde están gobernando vostedes, e dicir, oye, ida a Barbadasa a dicir que lle construímos a escola a segunda escola, o sea, a escola de música, o auditorio. Tomai o terreo. Non viñeron. E que os que máis rápido viñeron foi os da Garda Civil. Moitas gracias. A vostede, don Daniel. Pois moi certo o que di Ramón, como sempre está moi atinado nas súas respostas. Eu engado a maiores do que dice, vou dar aquí un pequeno, bueno, iba a decir unha pequena primicia, pero voulle deixar eso a concelleira da área cando toque, as concelleiras das áreas cando toque, pero bueno, non todo o terreo é urbanizable de cara a vivenda, hai terrenos que hoxe en día se poden utilizar para equipamento cultural educativo. No, tranquila, xa o dirás tú, muller, xa o dirás tú. Pero bueno, sí que foi un traballo do equipo de goberno en xeral de buscar unhos terreos para nun futuro, pois, poñer a disposición cando a Xunta de Galicia poña a disposición do Concello cartos para esas dotacións. Porque, como ben dice, Ten que ir rematando. vale, estes servicios non poden ser asumidos. Sexamos sensatos. Digámoslle a verdade da ciudadanía. Un Concello como noso non pode asumir determinados servizos directamente. Ten que ser financiados por outras administracións, como é o caso de todos estes que menciona vostede. Gracias. Grazas. Corresponde o turno de palabra ao voceira do Partido Popular. Bien lo dijo dona Eli. A ver, no es legal poder construir un centro de día ahí. Aparte, el BNG siempre nos ha echado en cara al Partido Popular el centro de salud donde está ahora mismo, vale, su vida, vale. Y usted, o sea, es que es incongruente lo que ustedes dicen. O sea, nos achacan a nosotros que el centro de salud está en una pendiente y van y ustedes dicen que para un centro de mayores o un centro de día lo pongan ustedes en la misma pendiente más arriba. O sea, incongruente totalmente, señor Sarín. Vale, o sea, entonces, a ver, usted realmente es demagógico y nos está tomando el pelo a todos. Aparte, ustedes saben que ese edificio solamente lo puede hacer una administración como el Gobierno Central o la Xunta, porque la capacidad del Concello, vale, pero entonces el grupo de gobierno, cuando usted gobernó, vale, ahora mismo que creo que nos van a dar una sorpresa que no sabíamos, vale, pues usted cuando gobernó pudo a lo mejor buscar pues también un terreno o hacer algo para, en llanito, vale, en llanito, para que nadie tenga que subir, vale, pues para ese centro de día, pero no, viene ahora con un brindis al sol, como dice usted. Pues mire, a ver, las cosas son lo que son. Ese edificio no lo puede construir. ¿Quién le votó a favor a la corporación para que viniera la Guardia Civil a Barbadas? El señor alcalde le pidió ayuda al Partido Popular. Pocas veces las pide, ya le tengo dicho que nos las pida más veces. Vale, que si vemos que es consecuente para los vecinos y que realmente hemos votado a favor, pero habíamos votado a favor en su momento de lo que nos pedía, que no tiene nada que ver con lo de ahora, ¿vale? Y que aparte, no voy a entrar en el tema, pero hay, en su momento era un local de una persona particular, ahora ya es en suelo de la R4 para el cuartel de la Guardia Civil y que realmente los presupuestos no están aprobados del Gobierno Central, eso también es un brindis al sol, porque realmente en el mes de, creo que el 5 de mayo, mire, lo puedo enseñar, ha llegado una carta, o sea, han pedido al Ministerio si realmente se iba a hacer un cuartel aquí de la Guardia Civil y han contestado que no. Entonces, esto lo pueden ver ustedes después. Que el señor alcalde nos presentó la solicitud del señor teniente, bueno, no voy a poner nombres, que no quiere el señor alcalde que no ponga nombres, de la Guardia Civil solicitando a ellos. Estamos de acuerdo. Y nosotros se lo hemos aprobado en su momento. Ahora tendrá que pasar por pleno otra vez lo que quieren hacer ahí y ya veremos si lo aprobamos o no. El Partido Popular está de acuerdo en que venga la Guardia Civil, pero a lo mejor hay que tener, si ellos, sí, ya termino, señor alcalde, es muy fácil. Si ese terreno se pone a disposición de la Guardia Civil,
pues también a lo mejor tendremos que pedir algo a cambio. Ten que ir rematando. Y nada más. Gracias. Gracias, señor alcalde. Corresponde a intervención a dona Elizabeth en 3 minutos. Concordamos con Marcelo de que evidentemente o Concello de Barbadán non pode asumir isto só, e menos en salir nesa asunta que lograría financiar do centro de día e mantendo todo o que se pon un ano dimensionante sobre 700.000 euros anuais. Tamén temos que recordarle que fai uns anos, digo así, podemos disparar eso, houve un argumento co anterior presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, xa se nos trasladou que non estaba previsto construir un novo centro de día aquí, porque a contorna conta con centro de día. Toén, a Marisa, a Guadela, é un centro especializado en anteño tamén ubicado na cidade de Ourense. Agora mesmo, Toén conta con 7 usuarios de Barbadás e o da Marisa con 8 usuarios. Pero que ninguén diga que este goberno se opón a un centro de día. Todo o contrario, estamos a favor, pero cun proxecto serio, viable e, sobre todo, financiado. Porque un centro de día é moito máis que un edificio. É un espazo de vida, de apoio e de respiro. Para unha persoa maior significa manter rutinas, recibir atención profesional, socializar, evitar o illamento, estimular o corpo, mellorar a calidade de vida. E para as familias é unha Grazas a vostede. Quedalle un minuto a don Serafín. Para responderlle aos portavoces no que poida. Porque foi a Garda Civil que non pediu. Traigan a Benemérita. Non vai vir, señora Chelo, non vai vir, pero tráigana. O Bloque eu creo que o dixou claro no pleno de marzo, extraordinario de marzo, que nós non queríamos a Guardia Civil e estamos traendo propostas de impositivo de servicios públicos. Tráigana a vostede. Xa sei que todos aplauden cas orellas. Tráigana. Fala de Fombal, o Partido Popular, pero por favor, que é Fombal? Fombal é algo que está ben, pero non é servizo público, señora Bispo. Terreos chairos, onde están? Os baixo 8 alturas, e onde están os terreos? Pero por qué? O interés no negocio, non nos servizos públicos. Respecto ao que di o PSOE, bueno, mire, nós non imos retirar nada. O diñeiro está claro, no acordo 2, fala da Xunta, para orzamentos da Xunta de Galicia 2026. O Bloque ten presentado emendas ou alegacións a estes orzamentos durante moitos anos respecto a esta cuestión. Nada, ni vamos retirar o acordo 1, ni vamos a aceptar a emenda do PSOE. E o Partido Popular, se quere traer propostas nese sentido, tráiganas, repito, para o vindeiro pleno, e vanse encontrar co voto do Bloque, porque o Bloque vai estar sempre a favor dos servizos públicos neste Concello. E no noso país. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Pois ben, primeira apreciación. Que eu saiba, a seguridade tamén é un servizo público. Que eu saiba. Que non nos guste ou que guste máis a Garda Civil ou menos. É unha cuestión, no seu caso, ideolóxica. E podo comprendela, ao mellor non compartila, pero desde logo que tamén é un servizo público. Que eu saiba. Non sabía eu que a seguridade pública non fora un servizo público. Entón, díganme, utilicemos as verbas correctamente. Escola infantil. Hai 2 anos, mínimo 2 anos, que non se cubren todas as prazas. A necesidade ven xenerada pola demanda. Non porque haxa máis
embarazos, ou máis partos, ou máis nacementos. Porque tamén é certo que os pais e nais teñen dereito a escoller a que escola infantil levan os seus nenos, por diversas nenas, por diversas circunstancias. Entón, que creamos? Prazas cando non hai demanda inicial. Ao longo do curso sí que se cubre. Pero, entón, que estamos despilfarrando os diñeiros dos veciños e veciñas? As prazas e a escola infantil crearase cando haxa unha necesidade real. Non porque hai moitos embarazos, supomos que vai haber unha necesidade, gastamos o diñeiro nunha segunda escola infantil. Eu creo que a política non é eso. A política é outra cousa. Ir analizando e solventando problemas. Pero, desde logo que creo que é xerar un problema crear unha segunda escola infantil porque destinamos fondos a unha cousa que aínda non é necesaria. Creo que hai que optimizar os recursos e non facer demagoxia cos servicios públicos. Miren, con relación a que non hai non vai vir a Garda Civil para aquí. Eu creo que lle mandei a todos vostedes, a todos e todas vostedes, un correo, e creo que é bastante claro que pon o correo. Digo por doña Chelo tamén. O correo da Garda Civil di literalmente. O correo ven para que saiban os veciños e as veciñas. Ven da Dirección Xeral, Mando de Operacións Zona Galicia. En razón del interés mostrado por esta jefatura de comandancia, evidentemente da Garda Civil, para ubicar una instalación oficial del cuerpo que albergue las diferentes unidades en el concello de Barbadas. Entón, quen amosa o interese? Quen amosa o interese? A Garda Civil. Entón, non veñan aquí creando expectativas vanas, ou, mellor dito, destruindo expectativas que é certo que están en estudio, hai que traballar nelas, hai que insistir. Pero vostedes están dando por feito que non vai a vir. Cando hai aquí un documento da Garda Civil, por moito que a súa diputada diga e faga unha pregunta, evidentemente estamos traballando neso, pero o propio documento oficial di isto, doña Chelo. Di isto, e reitero, en razón del interés mostrado por esta jefatura de comandancia, para ubicar una instalación oficial del cuerpo que albergue las diferentes unidades en el concello de Barbadas. Entón, facer elucubracións, eso é destruir o traballo dos demais. Entón, vostede o que está pondo para unhas rodas, nin máis nin menos. Sí, doña Chelo, porque ven aquí argumentando para os veciños e veciñas de que non va a venir, porque ten unha resposta a unha pregunta. O goberno traballa tamén dun xeito determinado, e non lle vai contar a vostedes o que pretende ou non pretende facer. Así. E por outro lado, don Serafín, a demanda, hai unha lista na Xunta de Galicia na que se recolle a demanda de vivenda de protección oficial. Primeiro, aquí non hai terreos. Esa é a cuestión, porque nos chamou a directora provincial ou xefa provincial para preguntar se temos terreos disponibles para construir vivenda de promoción oficial ou de protección oficial, e como vostedes saben, aquí non quedou terreo para iso. Ese solo é dotacional exclusivamente. Por se acaso alguén se lle ocurre decir no, aquí pode construir vivenda de protección oficial. Ese solo é dotacional, non pode ser construído. En este concello, na lista que ten habilitada a Xunta a efectos de demanda de vivenda de protección oficial, hai 10 persoas registradas, tanto en aluguer como en propiedade. 10. Entón, sería máis demagoxia. E por outro lado, falar das piscinas, mire, aquí estamos lanzando ideas, todos queremos o mellor para o noso concello. Nós tamén queremos unhas piscinas máis grandes, unhas piscinas climatizadas e similares. Nós, dona Victoria Morenza, don Daniel Rey e máis eu fomos a falar hai un mes coa directora xeral de Urbanismo, a Xunta de Galicia, para ver as posibilidades de mellorar ou modificar o plan de urbanismo. E falamos precisamente das piscinas municipais, da súa ampliación. Resposta: para ampliar as piscinas municipais onde están ubicadas agora mesmo, hai unha ocupación de zona verde. Para poder ocupar esa zona verde, hai que compensala con destinar outra zona verde próxima con similares dimensións. Entón, non fagamos demagoxia. Falemos con propiedade, falemos cos pés no chan e dicindo a verdade aos veciños e veciñas. Entón, aí só pode ampliarse a piscina que podería ser cuberta, no caso de que se poda dotar nunha zona próxima a mesma superficie que se ocupa de zona verde. Hai que saber as cousas. Votos a favor da moción? En contra? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto.
que é o expediente 9732, ordenanza fiscal número 18, reguladora da taxa por prestación do servizo de prevención e extinción de incendios, de prevención de ruínas, construcións e derribas, salvamentos, atención a accidentes e, en xeral, de protección de persoas e bens e de elaboración de atestados ou informes derivados das mesmas. Ten a palabra don Daniel Rey. Gracias, señor alcalde. Bueno, como xa expliquei outro día en comisión, agora vou a detallar un pouquiño máis, vou a contextualizar a presentación desta ordenanza. Bueno, primeiro, explicar o porqué do nome tan longo desta ordenanza e porque así o prevé a Lei de Facendas Locais. Vale? Ainda que quixéramos chamar a Lei de taxas, ordenanza de taxas pola prestación de servicios de emerxencia, pois non se pode, hai que adecuala á nomenclatura que ven dada pola legislación en materia de facenda local. Ben, bueno, creo que o expediente está ben claro, é un expediente pois basicamente técnico e económico. O que ven a facer esta ordenanza é un pouco, pois, a repercutir os gastos generados pola atención dos servicios de emerxencia a quen tenga responsabilidade nesa emerxencia. Moi importante, como dixen outro día en comisión, pero volvo a repetilo, que quede ben claro, non é unha ordenanza que grave os servizos de protección civil, non. Hai que ter claro que o Servizo Municipal de Emerxencias e Protección Civil do Concello de Barbadás pois foi creado no ano 2007, que a aprobación da Lei 5/2007 de 7 de maio de Emerxencias de Galicia, que ven a distribuir a responsabilidade das administracións en materia de emerxencias. Esta mesma lei, no seu artigo 10.1/C, se non me equivoco, ven a decir que os concellos teñen competencias na actuación inicial en materia de emerxencia. Por aquel entonces, que gobernaba aquí o alcalde Freire co goberno do PP, tuveron bo criterio, teño que decilo, para crear o Servizo Municipal de Protección Civil aquí neste mesmo pleno. A ese Servizo Municipal de Protección Civil dotouselle de medios, xa os que tiña a agrupación de voluntarios e os que foron naquel momento pois dotados pola Xunta de Galicia. Ben, chegado este momento, pois se atenden as emerxencias conforme a esa legislación, a actuación inicial, sin prexuicio de que as outras administracións con competencia, que léase a Diputación Provincial, que tenga competencia en concellos de menos de 20.000 habitantes, pois presta a competencia aquí neste concello, presta o servizo, mellor dito, neste concello, pola competencia que lle ven dada, a través dos bombeiros do polígono de San Cibrao. E tamén a través do GES de Pereiro, que é cofinanciado pola Xunta de Galicia, pola Diputación Provincial e polo Concello do Pereiro. É dicir, aquí en Barbadás atenden emerxencias 3 servicios. O Servizo Municipal deste Concello, os bombeiros do Polígono San Cibrao e o GES do Pereiro. Que decir ten que tanto o GES de Pereiro como os bombeiros do Polígono teñen unha taxa establecida como estas. Vale? Aí é onde facemos a diferencia. Nos atendemos o 90% das emerxencias que se producen neste Concello, digo nós, o Servicio Municipal, 90% atendémola nós sin servicios externos. De aí a necesidade de que este Concello se financie non só para cubrir os gastos, sino para redundar na mellora do servicio. Esta ordenanza non ten carácter político, quero deixalo claro, é unha ordenanza de carácter técnico, é unha ordenanza que puido vir antes, si é certo, vou me adiantar o que poida decir calquera concelleira ou concelleiro deste plenario, isto sí que podía haber vido antes, e vou facer unha autocrítica, porque eu levo 2 anos de concelleiro tamén e puide traela antes, pero cales son as eivas que temos neste concello precisamente é, pois, a carga de traballo que teñen as funcionarias e funcionarios. Por eso, entre outras cousas, non se pudo traer antes. Por que levamos 9 anos sin cobranza de servizos de emerxencias? Bueno, pois vou a facer un pouco de historia. Teño tempo? Si, teño tempo. Un pouco de historia. Hasta 2015, Protección Civil de Barbadás, a través da agrupación de voluntarios de Protección Civil, cobraba as compañías aseguradoras, dado de alta en Facenda, a agrupación e todo, co seu CIF, e cando se decidiu por parte deste Concello que os gastos de protección civil foran asumidos directamente pola propia administración, pois evidentemente Protección Civil non podía, como agrupación, repercutir
eses gastos, porque non ten potestade. E aí é cando se decide, bueno, eu como funcionario trouxen a proposta un par de veces aos gobernos tanto de coalición do PSOE Bloque como o goberno do PSOE en minoría, e non foi por decisión política que non se fixara. Foi sino máis foi por unha decisión de que non era prioritario aprobar unha ordenanza pois por motivos de carga de traballo administrativo. Vale, gracias. Continúo na Grazas. seguinte intervención. Don Ramón. Ben, pouco máis que dicir a explicación que se nos dá. Pensamos que é un servicio básico do Concello e, como ben di, o 90% das actuacións fainas o noso servicio, polo tanto, temos que ter regulado este servicio, evidentemente. Entonces, aquí o que se trata é de traballar para que o Concello sea eficiente naqueles servicios que presta. Entón, as cousas hai que empezalas algún día, se non se empezan, non se acaban nunca, e as cousas hai que empezalas ben. Isto con relación á moción que viñamos antes, non podemos ahora volver caer nas mismas no mismo que fixeron os anteriores mal feito e ahora poñer un centro de día nun sitio que aparte xa pois por certas cuestións xa a mellor técnicamente xa non podría ser posible. Entón non podemos caer nos mesmos erros. Entonces, isto é un paso como outras deficiencias e outras cousas que hai que arreglar neste Concello que non se acometeron no seu día e se non se empezan non se acaban. O plan de urbanismo tamén é unha delas que tamén temos que arranxar. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Ten a palabra o voceira do Bloque Nacionalista. Sí. Bueno, por comezar un pouco con respecto á moción anterior, vanme permitir. A ver, cando se fala de vivenda pública, di o señor alcalde que efectivamente ten que ser dotacional, que non poden dedicarse eses metros para tal. Bueno, pues o que habrá que buscar será alternativas e crear terreos para crear vivenda pública en este Concello. Cando eso sabemos que é unha necesidade. E a mí non me vale ese discurso de que hai 10 ou de que hai 12. É dicir, sería cuestión de dirixirse a servicios sociais e ver a cantidad de xente que está mal vivindo con unha risga. Que non chegan a 15 ou 20 de mes. Non chegan a nin o día 3. Porque o diñeiro invírteno en ese alugueiro que pagan. Entón, como non vai haber peticionarios? É cuestión de falar cas técnicos dos servicios sociais. Non se trata de arquivos ou de registros. Trátase da realidade que temos. Despois, ao respecto da moción, non vou a volver sobre eso. A moción non se aprobou. Ainda que se aprobara, iba a quedar no queixón. A portavoz do Partido Galego. Por lo tanto, non se iba a facer nin deixar de facer. Nós o que traemos son iniciativas para intentar pôr en valor e favorecer os servicios públicos neste Concello. Outros están por la benemérita, polos negocios, polo urbanismo, pois polo que sexa. Cada un está polo que está. Vale? E xa, bueno, con respecto que a moción, se quixera cuestionar, e con isto non quero que me permita o señor secretario, con isto non quero cuestionar a orde do día, pero normalmente a orde do día vai un pouco noutro sentido. A primeiro punto sempre suele ser as propostas do goberno e os últimos son as mocións. Neste caso vai ao revés, pero bueno, supoño que algún motivo será polo que se fixo así, pero bueno, normalmente un pouco, supoño que cada mestre ten o seu libro e aquí, pois tamén, efectivamente, non implica nada, pero normalmente o modus operandi ao revés. Primeiro son os acordos, as propostas do goberno, e despois son as mocións e finalmente rogos e preguntas. Esa é con isto non quero cuestionar o seu traballo, nin moito menos non se me malinterprete. Bueno, o BNG, desde logo, non concorda para nada con esta ordenanza fiscal que pretenden cubrir os gastos que serán as emerxencias, así chaman vostedes. Para nós non hai máis que unha privatización encuberta dun servizo público. Di que se aplica en concellos onde hai protección civil. Bueno, pois será. Non en todos, desde logo, será nos seus. O único apartado que puderamos coincidir sería no tocante ao respecto ao cobro que se lle vai exixir ás compañías de seguros, que antes, no tocante a eses informes escritos, que, como dicía na Comisión Informativa, antes recaían sobre os concellos, pois aí sí que concordamos en que, efectivamente, esas cuestións recaigan sobre as compañías de seguros. E, en todo caso, ocurreseme que efectivamente, como figura na documentación do expediente, hai partidas orzamentarias vinculadas a ser gastos que ten protección civil, pois
non sei, se iso Ten non que- chega, ten que ir pois bastante. incrementense esos gastos, quitándolos pois a publicidade de prensa, poño por caso, quitándose a cuestións que sean menores ten que e que rematar realmente todo, pois Andrasín. podan dar cobertura. Grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra o voceira do Partido Popular. Gracias, señor alcalde. Vou aproveitar o meu turno de palabra para facer unha pequena reflexión. As mocións que trae este mes o Partido Popular simplemente intentan ser constructivas. Ben é certo que ao mellor non é o canal ou os veciños ao mellor non son desconocedores da aplicación a que se poden poñer en contacto co Concello e poñer en voz as deficiencias. Na liña dos vados estamos sempre comentando que os cartos non chegan, os cartos non nacen no Concello, ben é certo, pero ese era o espírito da moción, que coñecemos vados, non foi ningún chivantazo, señora Vitoria, eu mesmo teño un garaxe ao lado de máis de 50 plazas de garaxe, que non o sabe ben o señor alcalde, pero fa falta darse unha volta por as calles, vamos, contanse, non chegan os dedos das maus para os vados que non teñen numeración, simplemente era un matiz. En esa liña, pois a verdad teño que o espírito de estar sentado aquí, esta ordenanza hoxe que trae Daniel Rey, pois vai nese espírito. Os cartos non chegan, pois teremos que recaudar o que nos pertenece. En este caso, pois vemos que a ordenanza pois é unha copia case un copia-pega da comunidade de Terras de Celanova, simplemente ten uns pequenos cambios que as tarefas do Concello de Barbadas que son bastante inferiores, pero que nos parece, sinceramente, alégranos ver como se intenta modificar eses gastos que está tendo o Concello, porque o está tendo o Concello. Estamos falando de que fai 9 anos que está pagando o Concello unhos gastos que se deberían reclamar a compañías de seguros ou a quen correspondera nese caso. Entonces, pois non podemos máis que alegrarnos neste sentido. Se o Concello non é capaz de xenerar a recaudación necesaria, pois antes de subirlle impostos aos veciños, pois teremos que intentar reclamar o que pertenece como Concello, non? É unha forma de velo que creo que é bastante correcta. Por iso, pois, alegrámonos de ver que se trae a pleno esta ordenanza. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra don Daniel Rey e quedanlle 3 minutos. Vale. Bueno, agradecido polo tono. Eu, vamos, non sei se me explico ben ou non me explico ben. Sabía máis ou menos que a intervención do BNG iba a vir por ese lado, porque quizá non me explico ben, non digo por nada do BNG. É dicir, vostede nomean Protección Civil, Protección Civil, Protección Civil. Protección Civil é un servicio público gratuito e sempre o vai seguir sendo. Vale? É dicir, aquí o que se cobra son os servizos que se prestan de emerxencia. Que sexan efectuados por Protección Civil, ou por bombeiros, ou por un GES, ou por axentes rurales, non quere decir que non sexan servizos de emerxencia. É dicir, as emerxencias en Galicia son atendidas por numerosos corpos. Que vostede estará de acordo comigo, eu tamén creo nun sistema público de bombeiros que atendan todas as emerxencias. Pero vou dicir claro despois de 21 anos nesta profesión. As emerxencias, non todas as emerxencias son atendidas polos bombeiros. Nin públicos municipales, nin públicos comarcales, nin privados comarcales, non. Hai multitud de incidencias e emerxencias en todos os concellos de Galicia, incluído concellos gobernados polo PP, polo BNG, polo PSOE, que son atendidas por servizos municipales de Protección Civil. Carballiño é un exemplo, Sada, que é do BNG, por exemplo, creo que Sada é do BNG, non? Carballo, Oleiros, Cangas, son servicios municipales de protección civil que atenden emerxencias, porque os bombeiros non chegan a todo. E os bombeiros non veñen por un accidente de tráfico se non hai atrapados. E quen atende ese accidente de tráfico? É Protección Civil, señoras e señores. É Protección Civil a través do seu servicio municipal de emerxencia. Cando é unha agrupación de voluntarios de protección civil, non se cobra. Pero cando se está xestionando unha emerxencia, é cando eses gastos que xenera esa emerxencia
se pretenden repercutir, como ben dice a ordenanza, prioritariamente as compañías aseguradoras, e por eso hai exenciones obxectivas tamén no texto que se pretende aprobar. Dice o compañeiro Roberto do Partido Popular, sí, os textos, o sea, o que é o texto, o formato da ordenanza, pois un poquinho ben moi parecida con moi pequenas diferencias a Mancomunidade de Terrero de Celanova, e tamén aquí na provincia de Ourense ao Concello de Carballiño. E os custes, evidentemente, como isto non é para recaudar, senón para cubrir os custes, para eso se elaborou unha boa memoria económica e financiera que ven simplemente a calcular os custes que ten o Concello e precisamente por eso se aplican as taxas desta ordenanza. É dicir, se nos vale 50 euros mover un camión, non vamos a cobrar 60. Eso sería afán recaudatorio. Non, neste caso, o afán é cubrir os custes. E insisto, e desde aquí, bueno, pois quero tamén poñer en valor o traballo que desenvolve os servizos de seguridade deste Concello, nos cuales tamén está incluído, como non, Protección Civil, porque está 24 horas atendendo as necesidades rematar, desta don Daniel. veciñanza. Moitas gracias. Moitas grazas, don Daniel. Ten a palabra don Ramón. Simplemente dicir que concordamos con esta ordenanza porque esta é a clase, isto é un pequeno exemplo da clase de política que nós queremos para o Concello e que nós presentamos, fixemos encima da mesa para os acordos que tivemos o ano pasado no tema dos orzamentos co grupo de goberno, que ahora poño en valor tamén o que acaba de dicir o portavoz do Partido Popular, que vexo que concordamos en que o que nós fixemos en encima da mesa, que acaba de dicirlo vostede ben dito, que os cidadáns pagan os impostos e antes de subir os impostos aos cidadáns o Concello ten que ser eficiente en todos aqueles servicios que presta. En este caso estamos falando dun servicio importante que medrou moito neste Concello, e neso vostede ten moito de responsabilidade, que é no orzamento ten un peso tamén importante, e ten uns medios xa con un volumen importante, e, polo tanto, ten que funcionar eficientemente e ten que recaudar todo aquilo que lle corresponde ao Concello recaudar. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Ten a palabra don Serafín. Sí. A ver, continuo. No informe económico financiero, bueno, pues establece esas partidas orzamentarias que van ou que estaban, que se contemplaban para, digamos, amortizar eses gastos do Servicio de Protección Civil e, como decimos, bueno, pues efectivamente, para manter esa eficiencia, incrementen esas partidas, se fose preciso, quiten de publicidade de prensa, quiten de cuestións menores e que realmente, pois, den este servizo continue sendo gratuito, non? En Vigo, sei que tamén son socialistas, só cobran se sae fora do término municipal. Aquí vais a facer dentro e fora. Podemos entender que habrá cuestións que haxa que cobralas. Se alguén quere que lle vayan a facer a festa de escuma a un parque ou queren tal, bueno, pues podemos entendelo. Ahora, este outro tipo de cuestións non se poden privatizar as emerxencias ou as urxencias. Bueno, mire, señores do PSOE e de Democracia, vostedes xa son un pouco, se nos empezan a aparecer os do BNG un pouco os do Partido Popular, non? Que a sanidade pública acabarán cobrándolle pola tarxeta sanitaria a quen necesita un servizo de sanidade pública, e vostedes están un pouco nese sentido, non se poden privatizar estas cuestións. A ver, remato, de Democracia xa non nos extraña nada, non? Porque sabemos pois o que son e a que se dedican, vale? Entón eu, a min Democracia, pois, non sei, teño clarísimo o motivo desta cuestión e que veña de vostedes. Ahora, sí que me extraña do PSOE de que se algún día foran de esquerdas e se traen aquí unha ordenanza fiscal que é un exemplo de neoliberalismo puro e duro. Remato. Grazas. Grazas. Don Daniel, ten un minuto. No. Ai, perdón. Sí. No. Sí, don Roberto, ten 3 minutos. Gracias. Nada, o que nos preocupa o Partido Popular, nos entendemos o espírito da ordenanza, hai un gasto alarmante, porque eu descoñecía a cifra que diu o concelleiro de Emerxencias, a cifra que se gastaba anualmente en intervencións,
E a preocupación do Partido Popular é que 9 anos asumindo o Concello esta cifra parecenos realmente escandaloso. Que estamos pagando os veciños. Que os veciños nos están pagando a nós por estar aquí sentados. A min, perdón, a nós, parecenos un pouco preocupante a cifra. De feito, descoñecía totalmente que ese gasto que estaba asumindo o Concello. Entendemos o espírito da ordenanza e, sinceramente, non podemos estar máis de acordo. De feito, as tarefas, non sei quen as calcula, pero están moi por debaixo da unha comunidade de Terra Celanova. O mismo medio ou o mismo cálculo, estamos moi por debaixo delas. A que nos preocupa a nós son 9 anos de gasto que está asumindo este Concello e non está reclamando ás compañías de seguros a quen pertenezca. É o único que nos preocupa, parecenos alarmante. Pero bueno, non sei se é falta de xestión, se é sobrecarga de traballo, desconozco porque dicilo sería un pouco impertinente por a miña parte, pero son 9 anos que si está o ano 2024 está cuantificado en 28.000 euros de gasto, non sei onde sale o cálculo da cifra, pero vamos, estamos falando dunha cifra, multipliquemos por 9, inda que houbera menos incidencias, estamos falando dunha cifra moi grande. Ao final, é sempre o mesmo. O Concello non recauda, o Concello terá que reclamar o que lle pertenece e tendrá que recaudar o que lle pertenece. Non podemos estar de brazos cruzados, somos oposición, temos que poñer o acento neso. A ordenanza, parecenos a caída, como di o señor Sarín. Gracias. Moitas grazas, don Roberto. Ten a palabra un minuto, don Daniel. Gracias, moi breve. Bueno, evidentemente xa me dou conta de que non é que entenda ou non entenda o BNG, sino que é unha cuestión política. Solamente dúas cousiñas, por matizar algo. Aí na ordenanza, pois, ponse apertura de portas. Vale, apertura de portas. As aperturas de portas só se fan en caso de que haxa unha emerxencia, é dicir, se hai un neno atrapado, se hai unha pota lume, tiras a porta abaixo se fai falta. Pero que detectamos unha dinámica de un montón de xente, que nos chamaba para abrir portas con unha radiografía ca picaresca, e hai que dicilo tamén, porque cando a vecinanza se equivoca tamén hai que dicilo. Hai unha picaresca da veciñanza, e ai, non é que deixei a pota ao lume. E chegas ali e resulta que non hai pota ao lume ni nada. E sabes o que se chama eso? Competencia desleal. Eu estuve falando ca Asociación de Cerralleiros que nos acusaban de intrusismo profesional, con toda a razón do mundo. Pois isto tamén vai neste sentido. Nada, por último, falando de estadística, no que vai de ano, bueno, no que vai de ano non, ata o 28 de maio, temos, solamente vou a dar unha cifra, 46 intervencións por accidentes. Botelle a conta, aí salen as contas, señor Roberto, gracias. Moitas grazas, don Daniel. Mire, don Serafín, vostede debe acudir ao dicionario da Real Academia ou estudiar un pouco de economía. E digo yo con cariño. Privatizar a acción pola que un ben público pasa a ser controlado por empresas privadas. Onde se está privatizando o servizo aquí? Que empresa privada está a xestionar agora? Cal? Poñalle nome, por favor. Poñalle nome. É que creo que as cousas hai que dicilas con un pouco de sentido de coherencia e saber o que se di. Non se pode engañar a veciñanza. Entón, vostedes, outra cuestión máis. Vostedes, cando chegaron ao goberno acompañados de nós, e nós estábamos de acordo, pretendemos reubicar o centro de saúde. E vostedes, grupo do Bloque Nacionalista Galego, moveron Roma con Santiago, acompañados da tenente alcalde, da responsable de urbanismo, que era Victoria, porque a tenente alcalde era Fírbida, para localizar outra ubicación para o centro de día. Non se localizou. Polo tanto, vostedes saben perfectamente que non é encontrar, non se atopa así neste concello terreo para ubicar vivendas de protección oficial. Non se atopa, porque outros non o deixaron. E vostedes sabe o que ademais foi concelleiro de Servizos Sociais. E o señor Fírbida moveu o que pudo para localizar novas ubicacións para o centro de saúde. Entón, saben que non hai esas ubicacións. Por desgraza, tamén o teño que dicir. Pero sigamos facendo demagoxia. Sábeno perfectamente porque estiveron no goberno. E tamén sabe perfectamente, don Serafín, que a cuestión de recadar diñeiro para protección civil
O diñeiro que se recade aquí non vai para a protección civil, vai para unha caixa xeral, para unha caixa común. E vostede sábeo. Vostede sábeo. É como cando din, no, que as multas que se recaudan pois pode ir a sufragar gastos da Policía Local. Non, van a unha caixa xeral do Concello. Sábeno tamén perfectamente. Sábeno perfectamente. Entón, eu sorpréndome ás veces que as cousas que se din. E como dixo don Daniel, isto é competencia desleal o que estamos facendo. E ademais deso, estamos fomentando, se imos á economía, estamos fomentando e permitindo que empresas privadas, como poden ser as compañías aseguradoras, se lucren, porque non lle reclamamos esos importes que nos terían que pagar eles, por exemplo, de accidentes de tráfico. Non pomos ninguna taxa, deixamos que se lucren. Eso é social, pola súa parte. Penso que se está equivocando radicalmente neste tema. Permíteme que lle diga, utiliza a palabra PSOE e Democracia Orensana con un desdén que raya a falta de respeto. Cando menciona PSOE, Democracia Orensana, e creo que somos aquí todos testemunhas, digo como se lle dirá asco, francamente. Francamente, creo que todos e todas os que estamos aquí merecemos un respeto. Tenemos diferentes ideoloxías, tenemos diferentes ideoloxías, pero como para que nos dean asco, porque creo que aquí, neste plenario, non hai ningún antidemócrata. Creo que merecemos todos e todas un poquinho de respeto. Dito eso, cando fala da orde do día, ten vostede razón. Aí teño que dar a razón. Aquí foi unha cuestión de reubicar as cuestións e os puntos, nada máis. Pero sí que pido un pouco de respeto cara as siglas de algúns partidos que temos 150 anos de antigüedade e que loitamos bastante máis co Bloque Nacionalista pola democracia neste país. E tivemos mortos. Vostedes surdiron, tentaron pola democracia, pero nos anos 60, 70, nós temos outra antigüedade, acreditada pola nosa militancia, polos nosos mortos, na Guerra Civil, en época de ETA. Medite sobre eso, por favor. Votos a favor da moción. Digo, da ordenanza. Abstencións? En contra? Queda aprobada. Pasamos á actividade de control. Vostedes teñen toda a documentación, pero na dación de contas vou ceder a palabra ao señor Morgade para que fale da xuntanza que tivemos en Santiago coa xerente do solo empresarial do Atlántico, que afecta ao polígono. Ten a palabra. Boas noites a todas e a todos. Bueno, despois de moito tempo agardando algunha noticia sobre os avances do polígono e tal, o día 19 tivemos unha reunión en Santiago con SEA, o Suelo Empresarial do Atlántico, que despois de estudiar os nosos estudio, valda a redundancia, estudio de viabilidade e de demanda e a elaborar un estudio propio de contraste, nos din que o teñen elaborado, si temos unha xuntanza e nos dan a boa noticia de que o seu estudio de viabilidade sale positivo. Sale positivo no sentido de que hai demanda, hai necesidade de suelo e que en principio en base a costes e espacio que se vai a ocupar, pois que é unha inversión rentable que están dispostos a asumir o desarrollo do parque empresarial. Evidentemente, siguen sendo palabras de momento, pero xa hai deberes por a nosa parte neste primeiros momentos que temos que lograr da Xunta de Galicia que nos libere do catálogo de solo empresarial que ten o Instituto Galego de Vivenda Solo, porque desde o ano 2007 os terrenos que estamos baraxando para a elaboración do desarrollo do polígono pois están no catálogo do Instituto Galego para un polígono. A Xunta de Palabras si nos dixo que en principio eles non teñen interese no desarrollo do polígono e que non van a poñer ninguna pega, pero non lo teñen que poñer por escrito e é no trámite que estamos. Vaiselle remitir un escrito desde o Concello á Dirección Xeral para que nos contesten eses términos e a partir de aí poder empezar a traballar
digamos, dando pasos hacia adiante, tendríamos que, por a nosa parte, facer un estudio, desarrollar un proxecto de urbanización e un proxecto reestructurante para ver as actuacións que hai que acometer no suelo do polígono, como é modificación de líneas de alta tensión se hai e demais historias, e iso sí que lle corresponde ao Concello poñerlo en marcha de principio. A partir de aí, o suelo empresarial do Atlántico asumiría o desarrollo do polígono, sempre tamén buscaremos a colaboración de outras administracións, como non pode ser de outra maneira, porque evidentemente o Concello non ten capacidade económica para cometer unha infraestructura de 11 millóns de euros que é o costo estimado do desenrolo do polígono. Nese sentido, pois, nos dirixiremos a todas aquelas administracións que poidamos ter acceso. Evidentemente, o suelo empresarial do Atlántico é a parte do goberno central, é unha empresa estatal, e tamén temos, digamos que, de palabra, o compromiso de participación da Zona Franca. Daríanos, pois, petar na porta da Diputación, que tamén o faremos, evidentemente, na da Xunta de Galicia. Entendo que cando o Instituto nos di que eles non teñen interés de ningún tipo no desenrolo do proxecto, pois, por esa parte, con participación económica, pois que non vamos a contar. Pero, bueno, si contamos con que, de alguna maneira, non nos poñan trabas na proxecto que vai a levar adiante o Concello en colaboración con outras administracións, pois entendemos que por lo menos é suficiente. Estamos a traballar nelo, agora sí que xa a cousa, digamos que temos unha confirmación da viabilidade analizada por unha empresa que vai a desarrollar o proxecto e que hasta o día da fecha os proxectos que nós habíamos encargado sí que nos daban que era viable e que había demanda, pero ahora mesmo pois, tamén temos a confirmación de que un estudio feito por alguén que se ten que poñer e que ten que poñer o diñeiro, pois tamén sale viable. Entendo que son boas noticias, evidentemente non é algo que se vaya a facer en 2 días, pero por menos temos que ir dando pasos para que isto avance. Bueno, iso é todo o que lles tiña que contar hoxe. Moitas gracias. Non sei se queren facer algunha pregunta, ainda que isto tampouco é un debate, é unha dación de contas, para que estean informados. Pasamos a rogos e preguntas. Primeiro cos rogos, don Ramón. Sí, trasladado por os usuarios e usuarios deste servizo que utilizan o autobús na parroquia de Piñor, Parada Piñor, ata o cruce de Piñor, onde está a panadería coñecida Sabucedo, por a supresión de paradas que está efectuando a empresa, que poñan solución urxente. Senón, pois, no vindeiro pleno, nós o temos trasladado poñéndonos en contacto con membros do goberno, pero no seguinte pleno, se non hai, agora isto cada vez está indo a peor, eu poño unha solución inmediata, senón no seguinte pleno teremos que traer unha moción porque é un servizo de mobilidade que non podemos telo na situación en que está. Outros dous rogos tamén de somos coñecedores deles, seguramente hai máis, pero de dous buracos importantes en viais do Concello, que son a Rúa do Cobo, sei se nas últimas horas se solucionaron, se taparon os buracos, porque son moi grandes. Na Rúa do Cobo, no Fonsillón, e na Rúa do Pito en Piñor. Moitas gracias. Bueno, pois respecto aos plantexamentos que fai vostede, que dice que son inquedanzas veciñais, que xa os temos comentado en varias ocasións, falado co xefe de servicio de mobilidade en Ourense, pois o que di é que hai varias peticións feitas desde a propia empresa Río Mobilidade, algunhas delas son as que coñecemos, que son as de Parada de Pista San Benito en Piñor, ya de Panadería Sabucedo en Ourense, perdón? Hai outra tamén que tamén nos la trasladaron onte, do campo de fútbol tamén. Onde o campo de fútbol de Parada.
Vale. Bueno, pois o que nos din é que teñen varias peticións presentadas por Río Mobilidade e que ao longo do mes de xuño que darán unha resposta definitiva. Nós xa lle plantexamos que evidentemente algunhas delas, como pode ser Pistas San Benito, pois supón unha incomodidade para a veciñanza, porque normalmente son persoas maiores que van facer a compra ou persoas que non teñen coche, que o único medio de transporte é o autobús e que teñen que camiñar medio quilómetro. E o que nos dixeron é que eles son conscientes desa situación, pero que pasaba antiguamente que as empresas adxudicatarias do servicio de autobús paraba onde cuadraba. Entonces esas paradas quedaron tradicionalmente como paradas, pero non oficialmente para a Xunta. Entonces a Xunta non ten esas paradas. Despois a de Ourense, xa o temos falado noutras ocasións, incluso co propio Concello de Ourense, esa parada non é oficial e ademais está perigosa desde a creación da gasolineira que está ali nesa zona de Sabucedo. Entón tamén é unha parada que non se atopa no territorio municipal de Barbadás. Nós estamos insistindo constantemente neste asunto e o que nos din é que agora xa definitivamente nos dará unha resposta no mes de xullo. Respecto aos buracos en viais, en Rúa do Cobo hai que ir a buscar asfalto, gran cantidad de asfalto, porque son parches, como digo vostede, moi grande, non se poden facer parches co asfalto desellado que temos nós, e na Rúa do Pito están traballando desde hoxe, está a vía cortada e aberto un buraco grande porque hai un problema ali grave coas augas. Grazas. Bloque Nacionalista? Nada. Sí, dúas cuestións, se me permite, porque pola intervención que tuvo vostede, Son rogos e preguntas. vale, podo intervir ao respecto das cuestións que vostede plantexou, porque hai cuestións que eu creo Son que rogos non e deberan quedar... preguntas. Eu creo que quedou claro o que dixen. Vostede Vale, falou sí, sí. con absoluto desdén do Partido Socialista e de Democracia Cristiana, polo menos no tono que utilizou. É o meu tono. Eu creo que non lle faltei a ninguén, é o meu tono de falar, e discúlpeme se alguén Cando se caces sinte desculpe ofendido. a alguén da No, insulta palabra, é o meu tono de é falar, desdén. discúlpeme, eu non lle faltei a ninguén. Disculpas E aceptadas. vostedes xa está. saben que aquí sí que se faltou a xente, a compañeros e compañeras en outros mandatos, sábeno, igual que a min, vale? Si Vale, entón, simplemente decir eso. Despois, o tema do centro de saúde, podíamos volver sobre eso, efectivamente, que o BNG estuvo tal e non foi posible, e ou nos quedábamos sin ele ou iba ali, e foi ali, evidentemente. O tema da privatización, mire, os informes do centro das aseguradoras xa o dixen, que estábamos de acordo en que se lle cobraran. Ora, se algo que antes era gratuito e agora cobran, chame X. Pero están... Don Serafín, non estamos na moción. Remato. Estamos en rogos Sí. e preguntas. Unha Que cuestión lle quere pedir o Concello? Unha cuestión máis ao respecto, se me permite, e despois fago dous rogos. Un rogo e unha pregunta. Porque o que dixo de que vostedes loitaran máis co BNG, o BNG ten 42 anos de historia, vale? Hai organizacións políticas que están no BNG, que estuveron no franquismo e que sufriron mortes e maltratos por parte do réxime. Vostedes sabeo. Cuánta xente morreu no 36 ou a partir de aí? Non todos vinculados ao PSOE. Vinculados ao Partido Galeguista, é dicir, entón non me veñan a mí con... Vale, entón, vamos, eu non quero establecer ahora un debate sobre ese tipo de cuestión, pero non me queira meter o dedo nos ollos tampouco ao respecto. Non, xa está. Está provocando vostede. Non, é que se non podo falar tamén... Estaba provocando vostede, se non quere debatir... Vale, se non podo falar ao respecto do que vostede di, cando non estou de acordo políticamente ca súa intervención, pois entón, a que veño aquí? Dous rogos, un rogo e unha pregunta, e remato a miña intervención hoxe no pleno, vale? Eu creo que non faltei a ninguén, e disculpe se alguén foi así. Hai un piñeiro seco de grandes dimensións na zona verde por baixo da gasolineira, na rúa 17 de Maio. Eu creo que sería aconsellable a proceder á súa tala para que non ocasione tal. Mañá registrareino por escrito, se non tuve ocasión. Outra cuestión, e remato, é tomar bense unha pregunta con respecto á apertura do bar dos Patos. O Partido Popular falou aquí no anterior pleno sobre o tema do césped, que era certo, cortaron aí. Pero preguntámonos se na concesión, entendo que sí, pero quero que me respondan por escrito, por certo, hai preguntas tamén do anterior que non pendientes, que eu entendo que terán uns meses mínimos de apertura, e creo que abriron onte ao público. Tamén podo estar confundido, pero eu creo que na concesión dábanse uns puntos porque iban facer comida de Masterchef, que me parece moi ben, pero algúns, creo que sinceramente estamos botando de menos anteriores concesionarios, sin tanta Masterchef, pero que estaban aí todo o ano, e esta xente parece que só está aos meses que lle vai dar beneficios. Entón, eu creo que iso tamén mírenlo na concesión. E remato, nada máis. Grazas. Moitas grazas. Sabe vostede que eu lle teño un aprecio personal importante. Pero
creo que ás veces hai que medirse nas formas de falar. Eu non dixen que o Partido Socialista tivera máis mortos ou non dixen que o Partido Socialista tiña unha trayectoria de 150 anos, acreditada tamén durante a Guerra Civil e durante os atentados de ETA. Ninguén puxo en cuestión o traballo político do Bloque Nacionalista. E ademais eu teño experiencia na miña familia, entre eles o meu pai e o meu tío, que militaron no Partido Galeguista no seu momento, e viviron esa situación. Non foron ningún deles torturados, nin estiveron presos, pero un tío meu tuvo que fuxir a Argentina. Do Partido Galeguista. Entón, mire, creo que ese debate é un pouco así, estéril, porque todos coñecemos a nosa historia, pero creo que cando falamos do Partido Socialista ou Democracia Cristiana ou de outros partidos políticos, creo que a expresión, mentras non sexamos fascistas nin antidemócratas, creo que merecemos un respeto no tono da pronunciación, e pode ofender tamén a xente. Sí. Eu acepto a petición de disculpas e tamén perdone o meu tono, ao millor, pero creo que debemos ser menos ariscos, por decirlo de algún xeito, menos ariscos. Menos arisco porque a xente tamén se ofende. Eu sentime ofendido neste momento, tamén o digo. Bueno, cada un ten a súa ofensa, e sabe vostede que poucas veces me ofendo. Pero bueno, xa está. De debate, non? Sí. No, contestarlle o do Piñeiro. Piñeiro ese, aínda que contesto por escrito, como vostede sabe. Sabémolo, xa foi transmitido, pero bueno, hai máis vegetación arbórea que se vai a xestionar cando sexa esa, é dicir, vai ser un plan máis amplo que só un piñeiro. Doña Chelo, por favor. Yo son dos ruegos. Bueno, un ruego y una pregunta. Como bien decían antes, pues a veces las palabras hay que medirse y en este caso me ha tocado a mí también, hoy en el Pleno, a mí personalmente con las redes sociales. Entonces sí que me gustaría que en el receso, señor Rey y yo hablamos, que se retrate de lo que ha dicho, porque realmente las redes sociales en ningún momento han atacado a nadie personalmente, las del Partido Popular. Lo que hagan otras personas no están incitadas por mí. Y hay que tener mucho cuidado cuando se dicen las cosas, porque se dice para todos los vecinos a través de lo que se está grabando. Esta petición está dirigida a don Daniel Rey. Es un ruego para que se midan las palabras y que se retrate de lo que ha dicho. Pero está lle pedindo que se retracte ou non? Sí, claro. É cuestión de que lo fije. Vale, no. No lo dijo en privado. No lo dijo en privado. Espera, que no acabé. No. He hablado con él en el proceso. Y después, una segunda cuestión. Es una pregunta que meteremos mañana en cuestión a lo que hablábamos, que usted nos hizo llegar el correo del tema del cuartel de la Guardia Civil, que nos llegó a todos, ¿vale?, del mes de abril, y que agradecemos, porque realmente ahí pues vemos quién hizo la petición, pero lo que sí, a la pregunta que antes, durante la moción del BNG, yo he dicho, el 5 de mayo contesta el gerente de infraestructuras y equipamientos de seguridad del Estado, es decir, de que en este momento, y lo leo, contra la presente en este organismo autónomo no ha mantenido contacto alguno con el Concello de Barbadás ni con ninguno de sus representantes en lo relativo a la adquisición de terrenos municipales para la construcción de un acuartelamiento para la Guardia Civil, que actualmente esta gerencia se tramita expediente alguno, no se tramita expediente alguno relacionado con este tema. Me gustaría, señor alcalde, que realmente alguien del Ministerio nos dijese que efectivamente están con este tema, porque sinceramente el Partido Popular no se cree. Sí, unos dicen que sí y otros dicen que no. Y el Ministerio está diciendo, el 5 de mayo han contestado a esta pregunta, y posterior al mes de abril, donde usted nos manda ese correo de que hace la solicitud desde la Comandancia de la Guardia Civil, alguien está aquí, es incongruente. Entonces nos gustaría saber cuál es la respuesta real del Ministerio del Interior. Doña Solamente Chelo, queda esa. este señor alcalde e ese concelleiro, señor Morgade, estivemos reunidos co subdirector xeral de Infraestructuras de Seguridade do Estado. Estivemos reunidos con ele. Unha cousa é que haxe expediente e outra cousa é que se estea traballando. Vostede sabe que é así. Subdirector... Doña Chelo, vostede entón, permítame que lle diga, estivo 8 anos ou, xa non recordo, 8 anos ou 4 no goberno e non sabe cando se está traballando e cando se apertura un expediente.
Doña Chelo, eu non digo que haxe expediente, non o sei se hai expediente. Estou buscando, agora teño que localizalo, o correo no que lle enviei. O señor, teño, o que lle enviei, o subdirector xeral de Infraestructuras de Seguridade do Estado. Entón, quereme dicir vostede a min, que lle envío un correo ocioso, sin contido e sin nada. Outra cousa é que ahora mismo non estea previsto e que haxa que traballar no financiamento. Pero que o primeiro que hai que facer, doña Chelo, e indícanlo aquí neste escrito que lle fixen chegar a vostede, igual que a outros, pon. En este orden de cosas se solicita, si a bien se tiene, se impulsen los oportunos pasos para instar acuerdo de mutación de manial por parte del Concello a aquella otra figura jurídica que se estime oportuna. Entón, estáse traballando neso. Agora tenemos que facer a cesión de manial cando corresponda e cando se poda facer. Vale. Y otro ruego o pregunta, no sé, para el señor Morgade. Espero que lo del tema del desarrollo del polígono no quede en vacío también, en un cajón. Como quedó en su momento los 200.000 euros del polideportivo que venía el presidente de la Fundación de Deporte, nos vendieron todo y al final fue la Diputación quien puso los 200.000 euros que se pudieron utilizar para otra cosa o para incluso tapar los parques. Vale, lo pongo ahí. Doña, Espero, que es un ruego, É un ruego, sí, sí. es un ruego. Sí, no, que está Que perdiendo espero- la palabra ahora mismo, pero ten que esperar. que estamos debatiendo, joder. No, no, Que no, yo no o ruego debato pode nada. ser máis Yo sencillo, no doña debato, Chelo. no debato Mira, nada. Espero que nos sigan informando sobre eso, porque usted dice que va a 11 millones. Yo antes no hice ninguna pregunta. Va a 11 millones lo que era desarrollo de ese parque empresarial, según dijo, ¿no, señor Morgade? Vale, entonces usted decía que la zona franca o incluso el suelo del Atlántico que se van a hacer cargo de esos 11 millones o hay que pedir a las demás administraciones más dinero. Perdón, un segundo. Señor alcalde, Mm. o sea, que aquí falaron todos os grupos, simplemente para enriquecer este debate que hai aquí. O sea, bueno, son ruegos e preguntas, pero é un debate. Tamén é para enriquecer este Pero hai que debate. contestar primeiro. Que, señor Morgade, mire que esta vez non caiga en saco roto como caeu no seu día, no 2000, e este señor que lle fala, o señor Freire, firmoulle un papel que se lle concedía a solicitude para os 2.000 metros de parcela no próximo polígono que se construirá no Concello, no 2000. Teño un papel, ainda, Non sei se quere contestar ele ou respondo eu. Mire, Déxame sí, contestar. pero contéstate primeiro. Aquí isto estás... non Sí, estou contestando. sí. Señor Obispo, eu retráctome de personalizalo en vostede, sen dúbida, vale. Personaliceino en vostede, pero sigo insistindo en que non se debe alimentar, e esta é unha apreciación personal, non vou a retractarme de que se alimenta desde determinados sectores da política, o hate, como se chaman hoxe en día, o odio, en redes sociales. Eso non me vou a retractar. Pero no yo. Personaliceno en ti porque digamos que foi o que me transmitiron, pero, bueno, fago extensivo a todas e todos os políticos. Non alimentemos o hate en redes sociais e eso non me retracto, sinto moito. Con respecto a ti, sí, por suposto, disculpas. Pareceme moi ben. Responde ti. Eu lle vou a contestar, porque a este concelleiro toca, eu acabo de chegar, eu son novo aquí na festa, pero si hai anos que nos conocemos, e sabe que eu, se digo unha cousa é porque eu teño seguro, se non o digo, vale? Evidentemente, se podemos conseguir financiación de outras administracións, vai nos ser máis doado levar adiante o polígono, pero dunha maneira ou doutra, si o vamos a levar adiante. Eu quero dar má sensación, doña Chelo, que vostede ten afán de polo todo en dúbida e de cuestionalo todo. Aquí estamos traballando, estamos lle facilitando a información que podíamos ocultala, podíamos non dar esta explicación, estamos la dando. Estamos la dando. Non, vostede fixo unha afirmación de si cae en saco roto ou non. Estamos traballando, pero non depende só de nós, doña Chelo. Non depende só de nós. Depende de outras cousas da Xunta de Galicia na que está o seu partido para que libere o chan e para que nos diga que non teñen interés en ese suelo. Entón, agradeceríamos que tamén pudera facer unha xestión coa Xunta de Galicia para que nos conteste. Agradeceríamos. Xa, pero eu respondolle ao ruego.
Con Sí, perdón. bueno, sí, é un rogo a cara a vostede, sí, tamén, Con tamén. perdón. Vostede dixo que non Señora, utilizábamos... Teño que marchar Vale, por tema de conciliación. que vostede decía que non tirábamos do Partido Popular. Bueno, pois mire, ten aí un reto. Aí ten un reto xa directamente para falar ca Xunta de Galicia. É dicir, e outra cuestión, con relación ao polideportivo sempre se dixo que era unha subvención en concorrencia competitiva, doña Chelo. E tamén dicirlle outra cuestión, nós, este alcalde, esta señora concelleira foi se reunir co señor Baltar e co señor presidente Feijóo daquel momento. E foron os, perdón, foi Feijóo o que se comprometeu a asinar un convenio. Ahora vou ser moi claro, e que se enteren todo o mundo, a asinar un convenio entre Concello de Barbadás, Deputación e Xunta de Galicia, na que habería unha participación, se non lembro mal, 40-40-20. 40-40-20. Compromiso do señor Feijóo. Fomos posterior para a financiación do polideportivo, fomos posteriormente onde o señor Baltar, e el señor Baltar nos dijo literalmente, si lo dice el presidente, que voy a decir yo. Ningún, nin outro están, nin outro. Compromiso do convenio, morreu. Por que morreu? Explícolle agora mesmo, e vostede debe sabelo, seguramente. Por que morreu? Pois porque a Deputación de Ourense, xestionada en aquel momento por señor Baltar, destinou o importe íntegro do Plan Marco de Infraestructuras Deportivas a Monterrey, as piscinas de Monterrey, o Complexo Deportivo de Monterrey, o Parque Acuático, do cal a Xunta de Galicia aínda non percibiu, foi adiantado, mellor dito, explico mellor, foi adiantado ese diñeiro pola Xunta de Galicia. Non, a Deputación non pagou aínda debe. Ahora non sei se pagou xa, ahora non o sei, pero no seu momento, o ano pasado, non pagou a parte que lle correspondía á Deputación do financiamento do Parque Acuático de Monterrey. Adiantou na Xunta. Consecuencia, para que o saban todos os veciños e veciñas de Barbadás, non hai plan de infraestructuras deportivas para a provincia de Ourense porque a Deputación de Ourense lle debe cartos á Xunta de Galicia. Entón, tivemos que traballar de outro xeito. Creo que quedou meridianamente claro. Ese é o motivo. Entón, vostede furgue e enterarase de máis cousas e verá cal é a incompetencia do seu partido en moitos ámbitos. E por que temos os concellos infrafinanciados e ao mellor temos que loitar por esmolas en certas ocasións. Máis preguntas, si consideran oportuno. Eu teño un rogo, non sei. Eu teño un rogo. Por favor. Bueno, inicio xa. Mira, é un rogo aí ao inicio da Rúa do Pendello, vale? Depois che mando unha foto. Hai veciñanza que vive ali, aí nas Lamas. Hai unha esquina duns 10 metros cuadrados que está sen formigón, e cando medran as ervas, pois úsano de escombreiro. Así nos lo dicen os propios veciños, e rogamos, pois eso, que se adecente esa esquina para evitar todo ese tipo de vertidos que ali botan, vale? Gracias. Grazas, don José Luis. Que máis? No campo de tenis que hai no Comón, hai un banco que se mete un pouco no área de xogo e realmente non é que sea moi usado, pero si efectivamente unha persona se usa e queixase deles. E despois, bueno, supoño que tamén son conocedores de que na fonte de Requeixo hai persoas que queren que se limpa ali en Piñón tamén, bueno, como a do Regueiro casi. Claro que sí que se lle fixo un arraixiño, sí. Moitas grazas. Algún máis? Non. Damos por levantada a sesión, polo tanto. Grazas a todos e todas.